Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña, que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e construído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña, que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e construído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña, que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e construído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la...
For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar los animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou o que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía que tirar, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, ¿no? Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e construído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar los animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou o que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía que tirar, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, ¿no? Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e construído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar los animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou o que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía que tirar, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, ¿no? Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e construído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la...
For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía que picar, dos trozos de leña. Que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do povo que foi restaurado e construído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, tiraron hasta aquí por viñeron. For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía que picar, dos trozos de leña. Que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do povo que foi restaurado e construído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, tiraron hasta aquí por viñeron. For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía que picar, dos trozos de leña. Que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do povo que foi restaurado e construído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes
coches quedaron así, que fueron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar los animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou o que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado, reconstruído aí, un muiño restaurado aí dos tronos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que fueron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar los animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou o que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado, reconstruído aí, un muiño restaurado aí dos tronos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que fueron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar los animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou o que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no?
nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e reconstruído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, tiraron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e reconstruído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, tiraron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. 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 Aquí no vi
Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e reconstruído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, ¿no?
Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e construído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está inundado. Ese patio rebentou as portas, a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía que picar, dos trozos de leña que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e reconstruído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está inundado. Ese patio rebentou as portas, a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía que picar, dos trozos de leña que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e reconstruído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou que pasou esta tarde.
Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, no. Aquí no vive nadie. ¡Fútbol! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e construído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron. For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, no. Aquí no vive nadie. ¡Fútbol! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e construído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron. For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, no. Aquí no vive nadie. ¡Fútbol! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e reconstruído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron. For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado.
ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén, isto foi horrible. En la vida pasou o que pasou esta tarde. Externa, todo feito. Dos remolques de leña que tenía que quitar, dos trozos de leña. Que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. Good goal. Adelante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e reconstruído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. Aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén, isto foi horrible. En la vida pasou o que pasou esta tarde. Externa, todo feito. Dos remolques de leña que tenía que quitar, dos trozos de leña. Que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. Good goal. Adelante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e reconstruído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. Aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén, isto foi horrible. En la vida pasou o que pasou esta tarde. Externa, todo feito. Dos remolques de leña que tenía que quitar, dos trozos de leña. Que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. Good goal. Adelante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e reconstruído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon.
tirou o cierre, tirou a porta, tirou todo. É que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía que picar, dos trozos de leña. Que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. Good goal. Adelante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado, reconstruído aí, un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Tirou o cierre, tirou a porta, tirou todo. É que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía que picar, dos trozos de leña. Que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. Good goal. Adelante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado, reconstruído aí, un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Tirou o cierre, tirou a porta, tirou todo. É que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía que picar, dos trozos de leña. Que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. Good goal. Adelante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado, reconstruído aí, un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron...
For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar los animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía que quitar, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Fútbol! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado, reconstruído aí, un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar los animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía que quitar, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Fútbol! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado, reconstruído aí, un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar los animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía que quitar, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Fútbol! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado, reconstruído aí, un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la...
For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar los animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Fútbol! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e reconstruído aí un muiño estado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar los animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Fútbol! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e reconstruído aí un muiño estado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar los animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Fútbol! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e reconstruído aí un muiño estado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la...
For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar los animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou o que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía tirado, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, ¿no? Fútbol. Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e construído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar los animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou o que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, ¿no? Fútbol. Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e construído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar los animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou o que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, ¿no? Fútbol. Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e reconstruído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron...
For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está inundado. Ese patio rebentou as portas, a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Fútbol! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado, reconstruído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Fútbol! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado, reconstruído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches. coches que quedaron así, que fueron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Fútbol! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado, reconstruído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que fueron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron...
For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Fútbol! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e reconstruído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Fútbol! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e reconstruído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Fútbol! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e reconstruído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta
hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar los animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. Aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Fútbol! Boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e construído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar los animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. Aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Fútbol! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e construído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e reconstruído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar los animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. Aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Fútbol! Delante, boa tarde.
nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado, reconstruído hai un muiño restaurado hai 2 anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar los animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou o que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, 2 trozos de leña, que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado, reconstruído hai un muiño restaurado hai 2 anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar los animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou o que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, 2 trozos de leña, que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. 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 Aquí
Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado, reconstruído hai un muiño restaurado hai 2 anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron. For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Quedou aquí. Tirou o cierre, tirou a porta, tirou todo. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou o que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía aquí, 2 trozos de leña. Que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no?
Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e construído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. Aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e reconstruído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. Aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou que pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e reconstruído aí un muiño restaurado aí dos anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. Aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida
pasou o que pasou esta tarde. Terna, todo feito. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Punto! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e reconstruído hai un muiño restaurado hai 2 anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. Aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou o que pasou esta tarde. Terna, todo feito. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Punto! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e reconstruído hai un muiño restaurado hai 2 anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. Aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou o que pasou esta tarde. Terna, todo feito. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Punto! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e reconstruído hai un muiño restaurado hai 2 anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales,
porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Punto! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado, reconstruído hai un muiño restaurado hai 2 anos, que agora tamén queremos enseñar todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Punto! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado, reconstruído hai un muiño restaurado hai 2 anos, que agora tamén queremos enseñar todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, esa miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueran. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Punto! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado, reconstruído hai un muiño restaurado hai 2 anos, que agora tamén queremos enseñar todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon.
Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía que picar, dos trozos de leña. Que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Punto! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado, reconstruído hai un muiño restaurado hai 2 anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía que picar, dos trozos de leña. Que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Punto! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado, reconstruído hai un muiño restaurado hai 2 anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de la... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou esta tarde. Dos remolques de leña que tenía que picar, dos trozos de leña. Que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Punto! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado, reconstruído hai un muiño restaurado hai 2 anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron... For more such videos,
Subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar los animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou o que pasou esta tarde. Externa, todo feito de... Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Punto! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e reconstruído hai un muiño restaurado hai 2 anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron de... For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon. Es que non demos avanzado para poder sacar los animales, porque foi visto e non visto. O dentro, está todo dentro. E aquí está todo inundado. Ese patio rebentou as portas, a miña casa está toda chea de lodo, tamén. Isto foi horrible. En la vida pasou o que pasou esta tarde. Externa, todo feito de... Dos remolques de leña que tenía picado, dos trozos de leña. Que se fueron. Aquí no vive nadie, ¿no? Aquí no vive nadie. ¡Punto! Delante, boa tarde. Nesta baixada na que están vendo vostedes agora mesmo, aquí había un forno do pobo que foi restaurado e reconstruído hai un muiño restaurado hai 2 anos, que agora tamén queremos enseñar a todos vostedes coches que quedaron así, que foron arrastrados, llegaron hasta aquí, pero vinieron